Xa temos premiados dunha nova edición dos Premios Cidade de Pontevedra. Son Víctor Pedreira na categoría de persoa física e a Escola Xadrez de Pontevedra na categoría de persoa xurídica. A presidenta do xurado, Carmen Fouces, indicou esta mañá que houbo unanimidade. Por iso, en pouco máis de media hora, xa estaban decididos os galardoados do 2017. Carmen Fouces deu os parabéns a todos os participantes e destacou as características de cada un dos premiados. No caso de Víctor Pedreira, lembrou que foi unha candidatura presentada pola Asociación de Familiares e Amigos de Persoas con Enfermidade Mental de Pontevedra. Por a súa defensa inquebrantable da sanidade pública, forma parte da plataforma SOS Sanidade Pública desde o seu inicio e é un referente da psiquiatría moi vencellado ao Concello de Pontevedra. Pontevedra, a súa cidade e aos seus 40 anos de traxectoria profesional que leva desenvolvendo na cidade. No caso do premiado na categoría de persoa xurídica, a Escola de Xadrez de Pontevedra lembrou que se trata dunha candidatura presentada polo Casino Mercantil e Industrial da cidade. 16 anos de historia, unha labor en varias vertentes, na vertente escolar, ensinando e achegando o xadrez aos escolares da cidade durante todos estes anos, a vertente social que abre as súas portas a todas as persoas que se queiran achegar ao mundo do xadrez e a facer do seu ocio e do seu tempo libre algo productivo, porque de ben é sabido que o xadrez é unha das actividades intelectualmente máis importantes para desenvolver como no ámbito do ocio. E despois ten tamén unha vertente moi solidaria cas viaxes que está a realizar todos os anos aos campos de refuxiados sirios e de Xordania. Os premios que levan o nome da cidade entregaránse como cada ano nun pleno extraordinario de honra que se desenvolverá no Teatro Principal o día 20 de xaneiro a partir das 12 da mañá, día, por certo, de San Sebastián, patrón da cidade.